son Vicente e estamos aquí no cementerio. Son presidente da Asociación de Porvenir de Lousada de Riba. Aquí había un teixo bastante grande e vendérono para construir unha iglesia. Despois ao lado había un campanario de pedra grande, o teixo, tiña 4 gallas todas iguales, de 1 metro de grueso, as 4. O teixo foi vendido, o campanario foi destruído e o teixo estaba ao lado da iglesia, do cementerio. Entón isto construíuse todo de novo para facer este cementerio e o teixo foi para Puentes de García Rodríguez. Para cousas que non se saben. O cementerio era pequeno, era de pedra todo. De pedra sí, pero tiña nichos aqueles de arriba, nichos de cantaría, que se fixeron no 51. Non había máis que enterrábanse na terra. Antes deses nichos era todo enterrado na terra, todo abaixo. Que tamén había un santo que estaba aquí na parroquia de Lousada, que estaba no barrio da Besura, e parece que o levaron para San Andrés de Teixido. Decían os vellos que para lá escaparan con el, non se sabe se o venderon, se foi así no aire. É o que sabemos, a xente nova, a San Andrés de Teixido. E dixen, pero este santo veu de lá, e dixo, non, eu non sei nada, porque leva aquí 25 anos. Sí, podíase saber algo se miraran os libros vellos da vida da iglesia. E foi o que me contestou, que non sabía nada. Pero ir foi. Escaparían con el ou está ali. E a San Andrés había a Virgen da Concepción, había a Virgen dos Dolores e a San Juan. San Juan. Eran os santos, e había 3 altares. E isto desapareceu todo. E onde foron esos santos? Había que preguntarlle ao cura, onde os levou, e morreu. Isto desapareceu aquí que a xente tampouco non se moveu para nada. Esos deberon seguir de noite, de día non se foron.